era xuzgada e esta persona perdía a apariencia e realidade para desprestixar unha persona. Isto é predemocrático este asunto, non? Acabo de responder a 23 preguntas que os galegos poderían facerme na rúa. Dou todas as explicacións aos galegos que estas fotografías de hai dúas décadas nas que ninguén era presidente, nin a outra persona estaba condenada polo que agora está condenada. E digo e reitero que hai dúas décadas me equivoquei non fun prudente, sen matices. Nin eu era presidente, nin el era narcotraficante, pero equivoqueime. Dou todas as explicacións... Señorías, dou todas as explicacións en demora con transparencia, con sinceridade e con humildade. E se algún galego considera que preciso disculparme por isto, ainda que sucedera hai dúas décadas, tamén o fago. Porque, señoras e señores da oposición, eu saio dunhas fotos antiguas e equivocadas, pero vostedes teñen quedado retratados agora, na actualidade, no seu xeto de facer política a través da infamia. Por que durante a legislatura do bipartito se conceden axudas é subvencións por un importe superior a calquera outra legislatura. Señores do bipartito, é que acaso vostedes non coñecían no ano 2005 ou ano 2009 o señor Dorado e as súas empresas. Moitas grazas.